O Partido Popular anunciou un recorte drástico das pensións e prestacións por desemprego despois das eleccións galegas. Sire, a dereira, destino, Madrid. O goberno continúa o xiro cara á centralización do Estado e segue quitándolle competencias ás autonomías. Chegada a destino. Con demolicións Feijó, imos cara ao abismo. Non o consintas. Para facerlles frente, vota BNG.